A primeira residencia universitaria pública de Ferrol xa acolle a 16 estudantes e ten reservadas 6 prazas máis para que alumnos franceses cursen programas internacionais na nosa cidade. O alcalde José Manuel Rei Varela visitou este novo aloxamento para estudantes para coñecer de primeira man o resultado do convenio asignado entre o Concello de Ferrol, a Xunta de Galicia e a Universidade da Coruña, que fixo posible a súa apertura neste curso académico. Durante a visita, o primeiro edil da cidade percorreu as instalacións xunto co reitor da Universidade da Coruña, a vicerreitora do campus de Ferrol e a concelleira de Benestar Social. Nesta visita, puido supervisar os traballos de remodelación do antigo Centro Social Souto Maior, que permitiron transformar o inmoble na nova residencia universitaria da cidade. O rexedor municipal reiterou o bo entendemento entre a Administración Ferrolá e o organismo universitario, e sinalou que este equipamento reforza os servizos universitarios da cidade. A colaboración institucional que estamos mantendo, o Concello de Ferrol coa Universidade está dando froitos en moitos ámbitos. Un dos froitos importantes é poder dispoñer dunha realidade que en Ferrol se estaba esperando dende hai moitos anos, unha residencia pública. Dende logo as residencias públicas teñen un valor moi importante, un valor que apuntala os servizos complementarios da universidade na cidade. Ferrol, eu o digo sempre, é unha cidade universitaria e por iso completar esta infraestrutura nos permite proxectarnos tamén hacia fora como unha cidade atractiva para vir a cursar unhos estudios importantes nos ámbitos das humanidades, nos ámbitos das enxeñerías, que nos fan un campus diferente, un campus que enriquece moito a cidade. Rei Varela tamén destacou a importancia que ten esta nova infraestrutura pública para unha maior calidade de vida dos estudantes con menos recursos económicos. É unha satisfacción comprobar, xa digo, que isto non son proxectos, que isto xa é unha realidade, que xa hai persoas que se benefician da aposta da universidade por unha residencia con prazas públicas onde axudar a xente a que poida estudiar cunha maior calidade de vida. Por lo tanto, felicitar a universidade pola inversión que acometeu, pola rapidez coa que puxo en servicio e, sobre todo, como alcalde, destacar que é unha residencia para axudar a xente que máis o necesita poder estudiar. Eso é un dereito, creo que importantísimo, ao que temos que contribuir todos os poderes públicos.